O Señor dos Anéis, a Irmandade do Anel Prólogo 2. Da Herba de Pipa Hai outra cuestión relativa aos hobbits d'Antano que compre mencionar. Un hábito sorprendente. Mediante pipas de barro ou madeira absorbían ou inhalaban o fume que producían o ar de las follas dunha herba que eles chamaban herba de pipa ou folla. Probablemente unha variedade da nicotiana. Un gran misterio rodea a orixe deste particular costume, o arte, como os hobbits preferían denominálo. Todo o que se puido descubrir na antigüidade ao seu respecto recompilou no Meriadoc Brandihamo, máis tarde, señor de Jamoedo. E xa que tanto el como o tabaco da caderna sur interveñen na historia que segue, podemos mencionar as súas observacións na introdución ao seu herbario da comarca. Esta, di, é un arte que, sen dúbida, podemos reclamar como invención nosa. Ignórase cando comezaron a fumar os hobbits por primeira vez. Todas as lendas e historias familiares din que é un costume de toda a vida. En na comarca, a xente fumou durante séculos diversas ervas, unhas máis amargas, outras máis doces. Pero todos os relatos concordan en que Toboldo Birimbau, de fondo longo, na caderna sur, foi o primeiro en cultivar a auténtica erva de pipa nos seus xardins, nos tempos de Isengrim II, alá polo ano 1070 da era da comarca. Ainda hoxe, as mellores variedades seguen a proceder desa zona, especialmente as que agora se coñecen como Folla Fondo Longo, Bello Tobe e Estrela do Sur. Non consten injures como conseguiu a planta o Bello Tobe, pois morreu sen querer dicilo sabía moito sobre ervas, pero non era viaxeiro. Sei que na súa mocidade ía a preve a miúdo, anque de certo nunca se afastou moito máis. Daquela, é moi posible que descubrise esta planta en preve, onde agora se dá ben nas encostas do sur do Oteiro. Os hobbits de preve reclaman para si sí o honor de seren os primeiros fumadores de erva de pipa. Está claro que reclaman ter feito todo antes que a xente da comarca a quen se refiren como colonos. Pero creo que, neste caso, a súa reclamación probablemente sexa xusta. E certamente, foi desde preve, desde onde nos séculos recentes, se difundiu a arte de fumar a erva xenuína entre ananos e outras xentes, como montesíos, magos ou vagabundos, que pasaban dun lado ou outro por aquel, por aquel antigo cruce de camiños. O fogar e centro desta arte atopábase daquela na vella pousada de Preve, o poni rampante, propiedade da familia Manteiga desde tempos imemoriais. Non obstante, algúnas observacións que eu mesmo fixen nas miñas moitas viaxes ao sur convenceronme de que a erva non é originaria da nosa parte do mundo, senón que ve o norte derduando en inferior, a onde sospeito que alevaron inicialmente por mar os homes do lado oeste. Medra en abundancia en Gondor, e é máis bizosa e grande que no norte, onde non se dá brava e só florece en lugares recollidos e cálidos, como fondo longo. Os homes de Gondor chamana galenas doce, e só a aprecian pola fragrancia das súas flores. Deberon atraer desa terra pola herbeira, durante os longos séculos que transcorren entre a chegada de Elendil e os nosos días. Pero a o da de nos conceden o crédito de sermos os primeiros en metela nunha pipa. Nin sequer os majos pensaran iso antes canós. Anque a un majo que coñecín, adoptar a arte había moito, e fixerase tan hábil nela como en todas as outras cousas ás que se dedicou.